Chegan as vacacións e ademais de desconectar do traballo, cada vez precisamos máis liberarnos dun apéndice que se prolonga nas nosas mans. Falamos do teléfono móvil. Interfire no noso ocio máis do que queremos e por iso ás veces compre enterralo na area e coller papel e boli. O teléfono móvil conseguiu que os momentos de espera xa non sexan tempos mortos, que sentemos a sombra na praia e non miremos o mar, que fagamos unha parada para coller folgos e revisemos as redes sociais. Contra unha adición difícil de controlar, volven os cadernos de pasatempos para adultos. Os cuadernos de actividades son digamos, unhas publicacións que están super instauradas no que no brand literario, non? A xente ven moito a por elas, para leválas, pois levanse a calquer sitio, son moi entretidas para resolver. Son os pasatempos de toda a vida, pero con un aire un poquinho máis moderno, máis cultural, máis adaptado aos novos tempos, fora do que as típicas sopas de letras e todo isto. Neles caben contidos culturais, deporte, viaxes ou misterios por resolver en clave matemática. A novela negra convértese en pasatempo e os entretementos analóxicos volven cada verán. A min váleme para desconectar, para concentrarme neso e para liberarme un pouquiño de outras cousas. A mí me gustan especialmente os sudokus. No móvil a veces son máis cómodos porque non hai que tachar, pero o encanto de utilizar o lápiz e a goma de borrar, porque algunha vez nos aventuramos cando hai varias oportunidades e hai que borrar, pois eu creo que é unha oportunidade. Os xogos de mesa, de rol, etc. Na playa pues xogamos co balón na agua. Invertir mi tiempo en algo que no tenga que ser ni productivo ni nada, que simplemente por diversión, por pasar el tiempo y por aburrirse, ¿no? Que aburridos salen las mejores ideas y que también creo que es necesario aburrirse y es necesario no hacer nada en muchos casos y dejar simplemente las pantallas y poder desarrollarte como persona en muchos otros ámbitos también que son muy esenciales. Non son maioría os que enredan cunha baralla de cartas ou cun encrucillado, tampouco os que agardan a chegada do tren cun libro na man, e non é por falta de oferta, porque libros para entreterse hai, para case calquera momento do día.